Novos días, benvidos, benvidas, saudos, dende este noveno Xacobeo Peregrinas que facemos nun lugar, créame absolutamente fascinante. Estamos no interior do castelo de Pambre, estamos en Palas de Rei. Testemunho de vir dos séculos, é o castelo do Suyoa, o único que quedou en pé despois das liortas irmandiñas. Mm, hai non moito tempo, cando unha paseaba por aquí e viña a ver este lugar, había árbores medrando nas, eh, nas torres, estaba en ruínas. No ano 2016, a Xunta realizou unha rehabilitación que está tan fermosa que teñen que vir a vela, porque realmente é unha maravilla. Daquela foi tamén cando se conseguiu que fora ben de interese cultural. Coa fachenda de ter sido e de ser, o mellor exemplo da arquitectura eh, militar medieval en Galicia. Pero estamos tamén no castello no no camiño primitivo, non só é un castelo importante, senón un camiño importante. E o primeiro, falamos da primeira ruta que ou ata Compostela dende Oviedo chegaba pois ata as terras eh, de Santiago. Desa primeira ruta, boa parte dela, discurra demais por calzadas eh, romanas. Eh, o primeiro rei peregrino, por lembrar un pouquiño de historia, foi precisamente o monarca asturgalaico Afonso II o Casto, que no século IX viaxou a Compostela para certificar que os restos achados eran do apóstolo Santiago. Este castelo datado un pouco despois, eh, falamos de cando Gonzalo Ozores de Ulloa o construiu no século XIV, cunha torre do homenaxe de 11 metros e ademais feito sobre un penedo que reforza ese carácter que ten de ser unha auténtica fortificación defensiva. Entre 1467 e 69 cando foron as guerras irmandiñas, libraronse batallas contra os nobres opresores este castelo foi o único que quedou en pé. Por iso agora se celebra tamén aquí lembrando aqueles feitos a noite irmandiña. En resume, estamos nun lugar fermosísimo e ademais máis é un símbolo e un orgullo de palas e tamén do camiño. E coa emoción de estar nun lugar así, eh, con tanto peso histórico, puisimos comezar este xacobeo peregrinas dando a ben a toda a xente que nos acompaña hoxe vendonos aquí e tamén a todos os que están a través do streaming. Xa saben que o xacobeo peregrinas son conversas, conversas os pés dos camiños de Santiago, dos distintos camiños desta vez o máis antigo de todos eles con mulleres que nos falan tamén dos seus percorridos vitais e os seus percorridos profesionais. Oiximos coñecer novas traxectorias cos ollos moi abertos sempre a estas enriquecedoras porque sempre son eh, pois experiencias que cando as mulleres as poñemos en común sempre temos algo bo que tirar delas. Antes de entrar na charla, eh, coas nosas convidadas de hoxe queremos abrir, como sempre facemos, outra charla previa na que nos van a acompañar eh, Celtia lado ou la Celtia. Que tal, bo día. Que é a directora xeral de Formación e Colocación da Xunta de Galicia, que tal? Que tal. Está tamén Nava Castro. Ola, bo día. Benvida Nava, directora de Turismo de Galicia. E sempre temos a unha das nosas seguintes convidadas neste caso, a directora de Cine Paula Consola, Paula. Hola, bueno, eh mulleres as tres piares de deses dous eh, pés que temos sempre no camiño no no Xacobeo peregrinos que son pois pues, eh, o empoderamento da muller e eh, os nosos camiños a a Compostela motores económicos e eh, de e de coñecemento. En tantos xacobeos peregrina que levamos, que xa van nove, eh escoitamos historias vitais eh de mulleres moi diversas, todas elas relevantes, cada unha no seu campo, historias que teñen puntos en común, de esforzo, de con Ansia de empeño, de aproveitar oportunidades cando, cando están diante, de talento, de moita formación, de alegrías e disgustos, que tamén os hai, pero sempre de tesón, non por chegar ás, ás as metas. Así que a primeira pregunta queixera quixera que fora para ti, Celtia, porque esa directora xeral de, de formación e colocación, e hai unha novidade presentada recentemente moi importante que é ese plan formativo de emprego 21-22. As mulleres, son un dos colectivos de Ana, do, do plan. Non? Hai unha formación dirixida exclusivamente para elas. Xenéricamente, Celtia, eh, que contempla ese plan e que tipo de accións vai desenvolver? Pois, bueno, agora nestes momentos atopámonos como que popularmente denominamos esa etapa pospandemia, non? Entón, nesta, neste contexto actual, pois é necesario eh, adaptarnos ás novas formas de proceder que novas formas que chegaron aquí para para quedarse, no? Desde a Dirección Xeral de Formación e Colocación, tivemos que facer un esforzo por dar continuidade a esas accións formativas para de actividades para a formación do emprego, e tivemos que facer un esforzo para adaptarnos a esas novas formas de proceder. Tivemos que aportar ferramentas e solución para dar solucións efectivamente así a esos obxectivos que agora temos todos nós e que eh, principalmente tamén afectan a persoas traballadoras tanto ocupadas como desempregadas. En este novo contexto pois, pues, é necesario eh, adaptarse non só á forma, dando resposta a estas eh, tecnologías emerxentes, sino tamén ao fondo, no? cambiando ese catálogo de cualificacións e de accións formativas para tamén que podamos dar respostas a esas novas necesidades de cualificacións e esa, este cambiante entorno torno do mercado laboral. Así que este camino que xa iniciamos no 2021 e que agora pois continuamos no 2022 con máis esforzo se cabe e con máis recursos, pois temos o foco eh, nos colectivos que máis dificultades teñen para o acceso ao mercado laboral. En este caso, un deses colectivos por suposto somos as mulleres. ¿no? Entón, para iso puxemos en marcha este programa, este plan de formación para o emprego que neste ano 2022 está dotado con máis de 82 millóns de euros casi un 25% máis que no exercicio anterior, e que trata de impulsar unha formación dual e flexible, unha formación adaptada ás necesidades do tecido económico, e unha formación que se adapte tada ben, cada vez máis a ese mercado laboral cambiante. Dentro deste plan, imos seguir apostando polo programa de promoción do liderado feminino, son executiva, a través do CAL, eh, poderánse beneficiar ata 400 mulleres, que con dous niveis, un nivel primeiro con que se podrán beneficiar eh, as mulleres que xa teñen certa experiencia e que agora mesmo ostenta cargos directivos nas pequenas e nas medianas empresas, incluso as autónomas con, eh, con funcións de xerencia, e despois un segundo nivel con adicado a, a recén tituladas eh, universitarias en eh, formación profesional que queiran orientar as súas traxectorias profesionais a postos directivos e que o que queeran poñer en marcha en marcha o seu propio negocio. Dentro deste programa, pois temos unha para cada participante, hai un proceso de coaching individualizado que vai a impulsar a consecución dos seus obxectivos particulares, no mediante un adestramento executivo conversacional. Tamén continuaremos e manteremos os programas integrados de emprego, que son instrumentos que favorecen a ocupabilidade e a empregabilidade os cales os poñemos en marcha en colaboración tanto coas entidades locais como coas entidades en fin de lucro e dos cales se poderán beneficiar ata 4000 galegos e galegas e eh, eh nestos programas, pois temos unha parte reservada, un crédito reservado a aos programas integrados de emprego dirixidos exclusivamente a mulleres, no? Neste caso, dos 10 millóns que eh, temos destinados a este programa, hai 2 millóns que reservaremos para para programas integrados de empregos destinados exclusivamente a mulleres. E por suposto, continuaremos priorizando as mulleres no acceso no resto de programas e no resto de iniciativa que estamos levando a cabo na na Dirección Xeral de Formación e Colocación. Mhm. Uh -huh. Eh, antes sentámonos as dúas e dicíamos, "Carai, dende que empezamos o Xacobeo Peregrinas ata hoxe, verdade? Sí, sí. Como mudaron no... as cousas?" <laughs> para ben, como mudaron? Para ben. Bueno, pasaron os meses, é inevitable cando nos reencontramos preguntar pola radio radiografía do momento, non? De de como están as cousas, co Xacobeo, co turismo, Galicia está de moda tamén. Fomos unha das comunidades máis restrictivas, non? Eh, é así pero sempre se falou de facer un camiño seguro, o se cando se pudera ir, que se viñera con, con toda a tranquilidade, eu penso que así se fixo. Así que, a pregunta é doble, por unha banda, a radiografía do momento, non e por outra banda, houve unha serie de, de, de cousas que se puxeron en marcha para que todo isto volvera outra vez a florecer. Por exemplo, pois o bono turístico, a campaña Elixe Galicia, o plan Camiña, e agora, final de ano, ano seguinte, que vai seguir deso, de como ides encamiñar o, o futuro? Bueno, pois pues, eh, en realidad eh, acabas de facer unha radiografía moi resumida que sí que o di todo. Dende hai nueve meses cando comenzamos Xacobeo Peregrinas, onde non sabíamos como se iba a comportar, de feito, bueno, timidamente, es, eh, estábamos solo nos, eh, non podíamos convidar a ninguém e, lóxicamente iso tiñamos en conta, pero queríamos estar activos. E como queríamos estar activos, pois tamén estivemos activos xunto co sector. Eh, preparamos pois o camiño con o Instituto para a Calidade de Turística Española, con eses manuais e para ter toda a trazabilidade de transmitir que o camiño é seguro. Eu creo que funcionou tan ben unha campaña de Camiña Galicia que é un destino seguro que, sinceramente, aí onde obtivemos o éxito fomos das mellores comunidades, dos mellores destinos en comportamento. Fomos unos dos primeiros en agosto, pois pues xa recuperábamos, bueno, melloramos o ano 2019, que, que fora un ano récord non de cifras turísticas. Por tanto, bueno, pois pues eso quere decir que o sector estaba activo, o sector, a pesar das restriccións que nos poñemos no seu lugar, por suposto, eh, pero por iso pois puxemos unha serie de axudas non? para que estivesen polo menos apoiadas por nós, sentirse seguros, animados, ilusionados. A primeira, pois, eh actuación que fixemos foi en Fitur, alí en maio, que estaba todo o sector, todos os concellos, todos os destinos, e por iso, bueno, pois eh retomamos a actividade do Camiño. Pensábamos pechar o ano con 120.000 peregrinos e o superamos xa hai 4 meses. Eso quere decir que eh, eh se si me permite un dato significativo hai 4 meses chegaban 230 estadounidenses, que era o terceiro no ano 19, o terceiro peregrino que viña pois a través dos camiños de Santiago. Pois se multiplicou por 12 agora neste último mes. Eso quere decir. Si as está abrindo os coreanos, os xaponeses, os estadounidenses, si están vindo, falta un poquinho máis para Latinoamérica, pero creemos que, bueno, si as condiciones o permiten, asistaremos, pero con sempre. Claro, claro. Logo falaremos, afondaremos máis dese tema internacional. Eh, Paula, hai moitas maneiras tamén de dar a coñecer non un lugar. Por exemplo, a través do cine, do que disfaz, das series, non? Eh, o audiovisual galego está trunfando polo mundo. Ou seja, hai series como a túa internacionalmente coñecidas, eh, películas, hai das mentiras, premios tamén internacionais profesionais, pois eh, como a vos, non? Que estades traballando o máis alto nivel por toda España e, e, e por fora. Que opinas ti desa de función do audiovisual galego tamén de visibilizar a propia terra, non? O meu creo que é importantísimo, porque eu moitas veces cando eh, ainda ti ven que escoitar isto de que cando contas unha historia moi local pues, únicamente vais a quedar nese mercado e de repente te atopas con que te seleccionan un festival en Xangai e en China a miña película como moi valorada, non que sempre dicía Madre mía, a palabra sálvora es coitas en China, non? Eu creo que é vital, é vital en todos os sentidos, é vital eh pois pues, para atraer a xente a que veña, para dar a coñecer e difundir a nosa lingua, para sentirnos eh orgullosos do noso, eh para para construir un pouco tamén un país e dende logo unha industria que eu creo que que está sendo quero dicir, en termos estadísticos e en termos de poboación eh, somos moitísimo máis potentes do que, do que, esa, de que eses datos eh, revelarían. E o agora o que percibo clarísimamente é que nos despachos dicir de Galicia é unha garantía no tema audiovisual. É dicir galegos, verdade? Totalmente. Os traballadores Totalmente. tamén. <laughs> bueno, moitas eh, das, das mulleres que pasaron por aquí, Celtia, eh, falaban, e eh, despois seguro que saen na conversa, dun esforzo extra por ser muller. Para empezar, eh, e tamén para manterse cando xa levas tempo, cando chega o momento da conciliación, da corresponsabilidade, non? non hai menos tempo para a formación, eh, pois eh, promocionar profesionalmente tamén é máis dificultoso para nós, non? Eh, nese contexto eh, hai que adaptar, claro, a oferta, a oferta formativa, non? A todas estas eh, realidades, os novos entornos de traballo, as eivas eh, digitais das que falábamos, atender a, criste, a, criterios flexibles, non? Para, para que a chega a formación e, eh, e o emprego o noso rural, por exemplo. Tedes prevista algunha nova actuación que vayades poñer en marcha aproximadamente nese eido? Pois pues de nos orzamentos destinados dentro da Consellería de Emprego e Igualdade, que son os orzamentos expansivos, pois pues, eh, faremos a nosa maior aposta un pouco por eh, a área de formación e colocación. Non no incrementaremos un 54% os orzamentos con respecto ao ano pasado e, E aquí, dentro das medidas que, que imos poñer en marcha, quero destacar, quero empezar ou comenzar por, quizáis, unha que acabamos de poñer en marcha o pasado mes de xullo, que é o campus virtual de formación para o emprego. Esta ferramenta é o primeiro campus virtual de formación para o emprego a nivel autonómico de toda España. É un campus virtual que se pon a disposición para todas as entidades de formación para o emprego e as propios centros de formación da Consellería de Emprego e Igualdade e a través deste campus virtual non só trataremos de mellorar a cualificación dos galegos e das galegas, senón que ademais apostaremos por flexibilizar esa formación facilitando a conciliación, como ben distí, e por eh, apostar tamén por chegar coa formación para o emprego a todo o territorio, no? incluso ás persoas ou ás mulleres que teñan dificultades no seu desprazamento. Isto é a primeira medida que puxemos en marcha, pero isto vai se sumar unha nova convocatoria tamén que faremos específica para mulleres residentes no rural de programas integrados de emprego cunha formación orientada a aqueles perfis profesional ou aquelas profesións que teñen eh, vixencia no territorio, no rural, contribuindo tamén deste xeito a permanencia das mulleres no rural. Outra medida que poñeremos en marcha tamén e eh, o reforzamento, o reforzo das competencias digitais das mulleres do rural, ao que destinaremos eh, 10,4 millóns de euros para facer especialmente eso, accións formativas eh, orientadas a capacidades digitais das mulleres do rural e sobre todo accións formativas orientadas ao emprendemento das mulleres que residen no rural. E tamén, por suposto, quero destacar que, que no vindeiro ano seguiremos apostando polas unidades formativas en empresas, que son programas que están moi pegados ás necesidades do tecido productivo nos que se subvenciona o 100% da formación do, eh, destinada directamente ás empresas, e nos que se dan apoios tamén á contratación, e aquí neste caso destinaremos eh, 4 millóns de euros, pero dos 4, dous irán destinados a aqueles sectores que teñan unha infrarrepresentación feminina. Está necesario formarse sempre, verdade? Absolutamente. Sempre. Ahora formación ao longo de toda a vida. De toda a vida, co que co que mudan os tempos, efectivamente. Eh, nada, eh, quero quero que non nos contes máis do tema internacional, porque claro, o, o este ano está medio rematado xa, non? Sí. quedanos o o que ven Podremos chegar ás cifras que valorábamos antes do do Xacobeo, superalas. Sí. Claro quen sabe, cunha pandemia, pero estes días xa estábamos vendo que estiveches en Italia, uh -huh. eh, que se está indo a outros países a vender o Xacobeo, non? Podemos sí. aspirar a que xa un ano normal o superior. Si me permites antes de responder, es que me parece interesantísimo o que di Celtia. Eh, eu creo que o alcalde, alcalde, bos días, e eh, moitísimas gracias por estar aquí. Estaba tomando nota porque entre pois pues, a aula virtual que me parece vamos claro. unha solución bárbara eh, xa sei que me estou pasando do guión, eh, pero quero dicir que sí que é moi proveitoso e eh, aí é onde temos que estar, non? saber dar resposta. E con respecto xa internacionalización, sí, xa, xa comenzamos. Xa comenzamos, estivemos en Lisboa, en Porto, en Italia, en Roma, Milán, Eh, bueno, onte en Oviedo, no? pero imos a seguir cos esas promocións internacionais, eh, sobre todo, bueno, si xa cadamos máis de 3 millóns de turistas, 3 millóns 200 mm. mil, eh, máis de 7 millóns de pernotacións, estando aberto Galicia dende de xuño, e as cifras históricas foran de 5 millóns todo ano, sí, sí. pois todo indica que, que, bueno, que si todo vai ben, eh, temos ese sentidiño e, e seguimos axudando o sector, que aí emprego axudou moitísimo tamén con eses plans de rescate, non? Eh, eu creo que sí, que que ímos a conseguilo É un ano atípico eh, pola pandemia, un ano santo, jacobeo prorrogado ato 22, pero a xente ten ganas de camiñar a Galicia eu e por iso, sí. por iso. E puxo sen valor o estar só o camiñar, o coñecerse, non esforzarse. Si, sí, e o que decía a sí, compañeira, sí. eu creo que Galicia está de moda. Entón sí decir, de moda. Galicia puxe como un signo de o facemos ben, de calidade, de seguridade. Eh, nos, pois nos axudou a posicionarnos. Eh? ¿sí? Claro que sí. Paula, unha última pregunta para entrar xa na seguinte. É máis que de peche desta xa de comezo da, da seguinte tertulia. Estes días nos falábamos, Celtia, as dúas, falábamos fora de hora, eh, despois de traballar mil horas, ah. eh, ela estaba nun curso ah. de formación. É un habitual, é un habitual, non? E chegas a casa tes outra, ti tes un pequeno, seu tamén, non? Eh, pois hai outras xornadas, é, eh, é así. Tema de igualdade, logo ampliarémolo. No sector audiovisual. Queda moito que traballar, non? Moitísimo queda moitísimo, moitísimo. O que falabades antes de que E tamén eu creo que hai un punto no que cando unha parte da poboación fai tantísimo esforzo por, por facer as cousas, sí que é certo que de repente, claro, nos quitan o teito e estamos hiperadestradas en facer ese esforzo, pero eu creo que queda moitísimo por percorrer, moitísimo na conciliación, o noso mundo é un mundo eh, anticonciliador absolutamente. Absolutamente, eh, por horario, bueno, por distancias, tremendo, por todo. todo non? E, sí, sí. eh, hai dous datos que a mi me parecen vitais por exemplo, no, no das directoras de cine primeiro que a cifra é mínima, mínima. E, no tanto por cento e despois hai outro dato ainda máis sangrante que é os orzamentos que poñen nas nosas mans claro. as películas de mulleres son pequenas e iso tamén ten que cambiar claro. logo falaremos moito diso bueno, grazas Nava por estar aquí grazas Celtia por contarnos todo isto que collemos e apuntamos como fixo o alcalde <laughs> porque é realmente interesante saber que hai proxetos non só para mulleres Aires, non pras do rural, para que donde vivas, non sei xa por riba, non? Outra, outra Eva máis. Eh, grazas por estar aquí. Gracias. Paula, gracias. pedimos que, que quedes. Vale, vale. Eh, acaba de estrear en Netflix, non sei se o saben, unha serie, seguro que sí, eh, serie documental sobre Marta del Castillo, que o terrible caso, que se chama eh, Donde está Marta. Diso imos falar a volta dun vídeo, porque hoxe que, que, que estamos nun camiño primitivo, que pasaron tantos anos, temos un 50% da poboación que ainda ten medo de ir soa pola rúa. E iso non pode ser. Desas cousas falamos de contadiño. Antes queremos ver un deses vídeos que nos animan e nos animaron a camiñar. Camiña Galicia. Encantopoidas. Camina a Galicia. Empezamos esta novena de mesa de. Xacobeo Peregrinas con novas convidadas eh, que lles vou presentar. Bueno, Paula Conxa, coñecemos, pero déxeme presentala ben presentada, máis polo miúdo, Paula. Eh, Paula é directora audiovisual, eh, acaba de estrear en Netflix este mes, aí nada, con gran éxito mesmo internacional, xa non lo contas agora, a serie documental Donde está Marta, sobre o espeluznante e terrible caso de, de Marta del Castillo, desaparición e, eh, eh, o asesinato. Non? Ela eh, nace unha coruña, colleitou hai pouquiño un montón de premios pola, polo filme A Illa das Mentiras, contándonos o naufraxio en Sálvora, como saben, do buque Santa Isabel. Por certo, que a protagonista Nerea, Nerea Barros, estivo aquí nun dos Xacobe peregrinas non hai tanto tempo. Non? É licenciada en xornalismo da súa vida anterior, non? despois naceu a esta vida do audiovisual porque gañaches un concurso de, de guión, foi así. Bueno, contanos de entrada como van os os datos en, en Netflix de, de está Marta. Buf, son un pouco abrumadores, abrumadores, a verdad. Sí, sí que son, sí. Eh, bueno, parece ser que de fala non inglesa é a serie máis vista No mundo, que claro, me parece... No mundo, dio alto no mundo. No mundo. Sí, sí, tremendo. sí, bueno, antes falábamos de como as mulleres eh, o éxito. Eu creo sí. que tamén é un tema de... De presumilo. E eh, de como somos criadas. Claro, eh, agora, agora, bueno, non imos facer a tertulia antes das presentacións, pero, pero a mí dicía un día, é certo, cando hai un montón de xente e felicita unha muller, non? E enseguida dís moitas grazas, grazas tamén a todo o meu equipo, a todos que colaboraron, e cando felicitan un home, di grazas. <laughs> é ben certo, así que repetimos a primeira do mundo a máis vista, sí, a en falanon inglesa, en, en inglesa. Sí, sí, pero bueno, pero bueno, para min neste caso en concreto o o maior éxito sería pois pues, contribuir un pouco a a que algo cambie en ese caso e a que reflexionemos mm. como facemos as cousas como sociedade en diferentes ámbitos. Ahora, agora, agora fondamos. Patricia Vaquero, que está con nos, coa Patricia. Hola. Bueno, ela é da é licenciada en Sociología e coach especializada en xénero e en Inteligencia Emocional. Dende o seu primeiro traballo nun, nun concello recén licenciada, comezou a relacionarse co mundo da muller e da igualdade e definese como feminista e traballa como tal porque o seu traballo convertiuse tamén en convicción e en paixón. Despois de anos na administración en proxectos de igualdade e de xénero montou a súa propia empresa non? Nos, igualdade, na que aborda diferentes programas para colectivos, institucións, administracións en materias como a prevención da violencia de xénero, non? Ou a igualdade. Vive no rural? Uh -huh. e o seu último paso é precisamente un proxecto para visibilizar o emprendemento das mulleres no no rural. Onde vives no rural? Eu vivo en C, en Cencesela, Costa da Morte, uh -huh. en un entorno precioso eh, al que invito a todo a todas a todas las personas que están aquí y las personas que me están oyendo eh, bueno muy relacionado también con el camino de Santiago no la Corte de morte es el finister el fin del camino el fin del camino y bueno eh, mi entorno es ¿Qué queréis que os diga yo? Maravilloso. No de hecho, soy de allí y vivo allí. Claro. Me queda en el rural. Soy una de esas mujeres que hablaban de que, eh, se hablaba antes, no claro. de la importancia de que las mujeres se queden claro. en el rural y emprendan y, y promuevan proyectos dentro del rural. Bueno, pues e trabajes de Andalí Efectivamente. E, Conocemos a nuestra tercera convidada, que es Josefina Lin. Nace en Madrid, pero lleva 35 años en Santiago, así que consideramos te galega, ¿no? Talmente. Es profesora titular de la Universidad de Santiago, acreditada catedrática, astrónoma, dobservatoria, Observatorio Astronómico Ramón María Ayer, da USC, al investiga sobre sistemas estelares binarios e múltiples, medindo as súas posicións relativas, con técnicas de alta resolución, astrométrica e calculando as súas órbitas. As estrelas captaron a súa atención dende cativa. E, ademais, ela goza desa de faceta docente e tamén da investigadora e da divulgadora. É unha muller que está moi comprometida en dar a coñecer as astrónomas eh, que hai a muller na astronomía e a potenciar e empoderar as investigadoras, non? É coeditora da Circular de Información de Unión Astronómica Internacional, conselleira científica da Sociedade Astronómica de Francia e comisaria da Exposición Astrónomas. E digo eu, Josefina, en que momento da túa vida dixeches eso de quero ser astrónoma? Porque frecuente non é tampouco, non? Bueno, quería corregirte unha cuestión Corregiris. que habías comentado antes de que mi vocación nació de niña. Non é cierto. Foi despois. Foi ¿no? despois. <laughs> Foi despois eh, porque, claro, yo nací en Madrid, uh -huh. Madrid es una gran capital que está contaminada lumínicamente de una forma feroz. Sí, no y entonces, evidentemente, <laughs> si sales a la calle, a cualquier calle de Madrid, miras para el cielo, no ves... Si ves la luna, ya es bastante. Entre la polución lumínica y la contaminación atmosférica, estamos ahí hay un cóctel molotov. Sí, sí. Totalmente. Entonces, bueno, mi pasión nace una vez que yo <coughs> entro en la universidad. Eh, porque bueno, mi vocación eh, inicial era las matemáticas. Entonces yo hago el primer ciclo, lo que antes era el primer ciclo de la licenciatura de matemáticas en la Universidad Autónoma y mm, estando allí con un grupo de compañeros y compañeras, pues eh, me invitan a una um, sesión de observación. Eh, porque mmm, bueno, eh, pertenecían a, una, a una, aso una asociación amateur de astronomía. Y entonces fuimos a la sierra madrileña. Allí el panorama cambia, evidentemente. Y eh, bueno, fue allí donde me enamoré de los astros, pero ya eh, eh, a una edad más, eh, más adolescente que, que niña. Y después, eh, bueno, pues conocí que... Sí supe que en la Universidad Complutense de Madrid existía la especialidad de astronomía, mecánica y geodesia, uh -huh. yo me lancé de lleno claro. a ella y fue así como como inicié mi periplo en la astronomía. Bueno, que tiene mucho de matemáticas también. Evidentemente, bueno, o sea, la astronomía sí. se basa su base son las matemáticas y la física. Claro. Entonces, las personas que quieran dedicarse a este mundo tienen que tener una base sólida en estas disciplinas. Bueno, observarían ustedes que eu acabo de decir que la traballa nos sistemas estelares, no? binarios e múltiples, <laughs> e que dei tan ancha, no? Pero agora é o momento de preguntarche que é iso e, e que é o que facedes no, no Observatorio Astronómico. Bueno, pues eh, un sistema binario ou estrella doble, como su nombre indica, eh, son dos estrellas. Dos estrellas que están ligadas gravitacionalmente entre ellas y entonces eh, durante toda su vida se dedican a danzar, vamos a decirlo hablando un poco más popularmente, en torno a lo que es el centro de masas del sistema y esa danza que hacen es lo que los científicos y científicas llamamos la órbita de la estrella. Eh, para poner un símil quizá un poquito más cercano es lo que le ocurre al sistema Tierra-Luna la luna sabemos que la observamos que gira en torno a la tierra en realidad hablando formalmente eh, gira la tierra y la luna en torno al centro de masas de ese sistema pero como la tierra es mucho más masiva que la luna ese centro de masas está en la tierra y entonces la perspectiva que nosotros vemos es que la luna gira en torno a la tierra en el caso de las estrellas hay de distintos tipos pero si las dos tienen el mismo la misma masa, entonces están girando en torno a ese centro de masas. Y yo me dedico al estudio de esas estrellas. Mm, qué bonito. ¿Y a, eh, en, en qué ámbitos? Pues desde el punto observacional, que sería ver ese movimiento orbital. Mm. ¿Para qué? Para calcular la órbita de la estrella y eh, utilizar métodos eh, científicos y de cálculo y de ordenador para calcular esas órbitas y mejorarlas. ¿Y con qué motivo? ¿Cuál es la finalidad última? Pues eh, el universo es un laboratorio que se puede observar, pero no se puede pisar. Uh -huh. ¿Mm? Entonces, en los laboratorios, normalmente tú tienes una serie de balanzas para, mm, y, y de probetas para medir, etc. Pero en el universo no. Uh -huh. Lo único que tenemos son nuestros ojos, ojos en el óptico o ojos en otras eh, longitudes de onda. Uh -huh. Y bueno. Eh, esas órbitas, esos cálculos matemáticos, pues nos permiten conocer la única manera de conocer las masas de las estrellas. ¿Mm? Uh -huh. ¿Y por qué es importante conocer las masas de las estrellas? Todo esto es una cadena, ¿no? Claro. Pues porque eh, los compañeros y compañeras que dedican a evolución estelar, pues permiten saber cómo es la vida de una estrella dependiendo de su masa. Uh -huh. Las estrellas que son que tiene una masa como la del sol, más o menos tienen una vida más o menos estable, larga, un fallecimiento, vamos a decirlo así, pausado, etcétera. Pero las estrellas que son muy masivas de más de 10 masas solares viven menos. Mm -hmm. Eh, y tiene una muerte muy violenta, como las supernovas, mm. y luego tiene unos cadáveres también muy singulares, como el hecho de estrellas de neutrones o agujeros negros. Están longe, ¿no? Sí. <risa> <risa> eh, bonito. Eu presenté ahí tiempo un programa que se llamaba Ciencia Nosa, e cando, de, que xaban, sus científicos, decían, cuando ven un jornalista siempre nos dicen, esto que estudias, ¿para qué sirve? Y ¿no? e a veces sirve para saber. non, é saber uh -huh. é a base de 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 todo, sen dúbida. Despois contanos máis de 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 todo iso. É é un aldicia escoitarte. <laughs> si, sí, non é fácil o tema. Eh, falamos do teu último traballo, Paula. Eh, ese esa serie documental sobre Marta del Castillo, non? Eh, que lle pasou a Marta? Que quedaba por saber e que nova aportación ou que nova vía abre este esta serie documental? Bueno, máis que que Eh, eu creo que moitos datos xa eran coñecidos mm. e o relato do caso precisamente o que ocupou é eh, demasiadas páxinas de de programas, de xornais, etc Amarismo, non? Si, sí, no, entón sí. eu creo que o que faltaba era reflexionar, mm. era aplicar calma, Eh, aplicar silencio onde había tanto ruido, reflexión, e eh, abrir ocos eso, a, a reflexión de como sociedade, de como actuamos, como actuou a política, como actuaron os medios, como actuou a xustiza como actuaron as forzas de seguridade e entón eso que queríamos e eh, tamén reflexionar pois, pues, sobre estes feminicidios que como comentábamos antes non? De, de como pode ser que, que se intenten incluso pues, como tratar como casos insólitos ou como reducirlos casi a unha anédota mm. cando eh, realmente é habitualísimo, é eh, violencia de, de xénero, non? E eh, mm. entón tamén nos, apet nos apetecía por reflexionar sobre iso. Por si alguén non o lembra, sí. o caso de Marta pues, era unha rapaza de 17 anos, non? En Sevilla, sí. ano 2009, sí. desaparece. E, eh, o corpo nunca apareceu. Non, o corpo nun, nunca apareceu. Hai un autor confeso, non? Hai un Mariano. autor confeso, sí que era exmozo dela claro. e ese é un é, é un algo que no seu día hmm. eh non sei se polo momento 2009 que agora estamos máis sensibilizados, pero non se falaba como tal, non, de ollo era o exmozo. Non houve unha eh unha evolución eh inmensa no noso país eh Nesa un pouco máis desa década e estaba implementada xa a Lei de Violencia de Xénero, pero era case unha rara avis, de feito algo que agora xa nos empezamos a sonar e que temos moi claro que é o agravante de xénero, é dicir sempre cando un home mata unha muller, é un crime diferente. Eh nese nese tempo non estaba aínda eh eso implementado, pero si sí que se falaba xa, xa e se sabía que era violencia de xénero, pero a sociedade ten unhas dinámicas eh e non e, eh, bueno, de feito, nos falamos de que, polo menos, nos facemos esa pregunta, porque o que nos intentamos é facer moitas preguntas, non dar tantas respostas. Sí. Eh, e, moita xente quedou sorprendidísima de que así fora tratado, pero creo que hai que romper esa dinámica de, de convertir estes casos en algo aislado, non é algo aislado, é unha dinámica social dunha sociedade machista, mm. na que os homes matan as mulleres, na que os homes esconden os corpos das mulleres e non lles teñen respeto, mm. como para decatarse de que esa muller ten que descansar nun lugar digno. Sí, porque esta, esta nena non apareceu porque el deu ata sete versións distintas do que pasara, eh, lembro que se dragara o, o, río, ¿no? Sí. Que se buscou nun vertedoiro, sí. que se gastaron pero millóns, sí, Si, ¿no? sí, a búsqueda máis cara na historia. E non apareceu nunca. No. El sabe onde está, evidentemente. Bueno, eh, hai que ver a serie. Eh, as veces... No, claro. Este, este a pausa de, de promocionar. O cliffhanger. Narradora ta morte. Claro, claro. Bueno, eh, hai máis actores na... Hai máis actores. Sí, sí, que tamén un pouco, pois, pues, é eso, eh, eh, homens, eh, digamos que eh, encubrindo mm, un crime contra unha muller. Claro. ¿verdad? Foi a un xulgado normal no seu día. Sí. O sea, non, non entrou aí a, a no, contemplarse como violencia. Non entrou violen... a ser como violencia de xénero, efectivamente. Pero vos ya... falastes con, con responsables, non? Coa... Sí, claro, na, eh, no documental falamos que, bueno, aparte foi unha como unha feliz casualidade porque a vocal de xénero no Consello Xeraldo Poder Judicial é a persoa que eses días estaba a fronte do tribunal de, bueno, do, do xulgado de xénero en en Sevilla, e que agardou, agardou e agardou e nunca ninguén le levou, levou caso ali. Claro. Eh. Patricia, que pensas? Estamos eh, falando claro de de casos extremos, pero é a túa especialidade, non? É previr é a túa especialidade é o que ela di, esa falta de de respeto ao corpo, ese encubrir, encubrir, non? E cando hai unha violencia de de xénero Ser exmozo é algo distinto tamén, e sea, é yo... que é que o que non se valorou se no seu día, non? Yo a que máis eh documentada está claro, este caso actualmente, evidentemente. é Paula. Eh, eu estou moi de acordo con con toda a argumentación que está dando de ella a nivel de contexto, no? Mm. De que, bueno, vivimos en una sociedade patriarcal con una visión androcéntrica, Machista. Totalmente, y una cultura machista que la atraviesa de cabo a rabo. Eso es una realidad. Y luego hay que ser muy conscientes de, esa, de la socialización. Desde que nacemos, tanto hombres como mujeres, mm. eh, bueno, pues nos llevan por caminos totalmente diferentes. Ponen expectativas sobre nosotras y sobre, nosotros, eh, to y sobre ellos totalmente diferentes. Estereotipos, roles. Mm. Entonces todo eso eh, se va interiorizando. Y eh, bueno, pues nos vamos comportando y teniendo actitudes, efectivamente reproduciendo ese machismo en el que estamos siendo educadas y educados. ¿no? Entonces, eh, eso es, es como eh, la parte fundamental ¿no? de cómo muchas veces unos comportamientos se normalizan porque son costumbre, porque es lo que, lo que siempre pasó, porque bueno. Porque la socialización y, y todos los agentes socializantes que están a nuestro alrededor, eh, bueno, pues también siguen perpetuando esos mensajes. Entonces, claro. normalizamos comportamientos y actitudes que al final no son normales, son discriminatorios, son desiguales uh -huh. y, por último caso, son violentos. ¿no? Claro. Entonces, claro, eh, normalizar, en el caso de, pues, pues de la violencia de género, claro, es una violencia estructural. Está en todas las partes, está en todas las estructuras sociales. Entonces es una violencia instrumental. ¿Por qué es una violencia instrumental? Es una violencia instrumental porque los hombres utilizan la violencia como instrumento de dominación de las mujeres. Porque eh, hay una socialización patriarcal y machista que les está diciendo que ese tiene que ser su actitud, su comportamiento. Claro. ¿no? Es, es, es esa sumisión, ese. ese no se penaliza, ¿no? Efectivamente. Lo claro. que ¿no? okay. hay cosas. Eh... No se penaliza. Ahora hay una legislación pero sí. no hay eh, no hay a nivel social sí, sí, a nivel sí. eh, bueno pues los medios de comunicación sí, también sí. ¿no? tú ves las noticias de los medios de comunicación y eh, bueno pues el lenguaje que utilizan eh, como hay siempre como una revitimización de la, de la víctima no como Exacto. no fue asesinada no es que apareció muerta por sí no. a ver ¿no? Sí, sí, Entonces, pues ¿cómo es. contamos? ¿Cómo narramos? Cómo, ¿Cómo narramos, ¿no? mm, ¿Cómo, sí, cómo narramos sí. el mensaje? Es muy claro. importante. Como esa perspectiva de género, que es la claro. que yo trabajo y es sí. verdaderamente mi especialidad y es donde, donde mi, mi trabajo de divulgación también, mm. ¿no? que hago mm. y que creo que es fundamental. Divulgar que la perspectiva de género, ese, ese enfoque conceptual de esas diferencias que eh, con las que no nacemos pero sí que nos educan claro, y, sí, sí. Y, y, y las interiorizamos hombres y mujeres esa perspectiva tiene que estar en todos los ámbitos de la sociedad en todos no porque cuando eh, escuchaba de eh, que se hacen programas, campañas, proyectos, claro, a todos los niveles, a nivel de la universidad, a nivel mm. del cine, a nivel del sanitario, a nivel de eh, eh, turismo, empleo. Si no hay una perspectiva de género que rija todos esos programas, siempre se van a seguir perpetuando desigualdades y discriminaciones. Mm. Claro. Porque no estamos poniendo un foco, perdón, Sí, sí, no. Es sí. que me emociono porque. <risa> Pero <risa> que tenemos más tiempo para hablar, ¿eh? Que Como sí. que no estamos poniendo el foco en que sí. es eso es algo. Eh, es que es natural, es decir, claro, es, que es la que vida logo, misma. Y que luego no derivan igual. extremos, non que derivan a violencia y tal, que, que, que hay unha base que é moito máis eh, que, que podemos atallar. non sí. Pero, por exemplo, eu antes falaba, eh, eu teño unha filla de 22 anos, non e antes saído, no, de noite, e ese medo A, a, cuidado por onde vas ou cuidado polas rúas escuras ou que e penso, jo, esta, esta rúa é un pouco escura ou eu mesma eu mesma cantas veces ou ven alguén detrás ou, o che fan unha gracia de seguirte ou non eh, esa, esa violencia que é violencia e esa maneira de pensar cunha filla non ou de coidado por onde vas ou tengo pero eu aí sí que te quería apuntar unha cosa que creo, creo que é, apas tremendo. apasionante e que realmente caeron as sociólogas feministas nelo e, e é interesantísimo que que casualidade que hai como eh, cada dous anos ou cada tres anos un crime deste tipo contra mulleres e moitas delas din que iso é un aviso que nos está mandando a sociedade cando nos empezamos a tomar as rúas as mulleres a estar cómodas, contentas coa falda cada mes máis curta mm. ou bebendo, ou pasando o ben ou sendo donas do noso corpo, da nosa vida das nosas decisións, mm. a sociedade nos di quietas, que é isto que vos pode pasar e por eso tamén hai ese tratamento tan desproporcionado mm. eh, dos medios, porque é como un aviso de, mm, pois pues, o que acabas de decir mm. cuidado que me parece apasionante esta manera de, de analizarlo, incluso se llaman o síndrome de caperucita. ¿no? Mm -hmm. Sí, sí. Josefina. Sí, <laughs> <laughs> que no tienen que ver las estrellas, pero, pero sí tienen que ver las mujeres. Sí, claro. Con lo que está diciendo aquí. Es evidente que, que los medios de comunicación, mm. que bueno, ya se sabe también el sesgo que tienen la gente que está en las direcciones, etcétera, etcétera, que es, son los que a veces... los periodistas non sois mm. libres, no sois libres de comunicar lo que queréis, ¿no? Pero no tenéis... las familias, o que quereis, Pero tamén as familias, ou sexa eu vou á base absoluta, os medios de comunicación, as familias, o todo, o sea, xa, todos Pero temos onde las familias están muy influenciadas por los Sí, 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 todo, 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 non quito, non quito. No non quito, si. Sí. sí, sí. Entonces mm. En el cuidado, mm, mm. efectivamente. Lo efectivamente. Primero es generar conciencia en las personas, sí. hombres y mujeres, generar claro. conciencia de que esto es una realidad, de que esto está pasando y de que estamos interiorizando violencias mm. y discriminaciones constantemente desde que nacemos. Mm. Entonces, claro, se tienen que atajar desde, muchos, desde claro. muchos niveles. no Ya dice medios de comunicación. Y dentro de domaio, claro. los medios de comunicación son los agentes socializadores primarios, pero también mm. las familias, mm. la escuela, ¿no? la escuela ¿no? la el grupo todo. de iguales, los niños y las niñas cuando se ah, relacionan, sí. ¿no? muy mm. importante también. Entonces, claro, es como la base, es como empezar a trabajar para prevenir eh mm. actitudes e comportamientos que tenemos moi normalizados e mm. que non son normales. Non son normales. Son generadores e perpetuadores de violencia e discriminación. Non, e que todo o que estemos eh é eh, eh, pouco, porque eu creo que eu sempre digo que todo o que nos podamos formar en perspectiva de xénero eh debería ser algo é eh, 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 pouco porque tomas moitas decisións ahora hora de O sea, eu por exemplo, a hora de facer a serie tomas moitísimas decisións, como por exemplo, bueno, pues pois non falar moito de como era ela, mm. eso foi moi consciente, porque que máis dá? Claro, que máis dá? Non importa, non importa como era ela, non importa como ia vestida, esta cousa da revitimización. Claro. Hmm. efectivamente, efectivamente, non, exacto. Eh, nada de debatir de que facía aquí ou non facía aquí. Non. Claro. Non, ela vai onde quere e cando quere, e tampouco entrar o mínimo posible nos detalles eh porque o que non quero é expoñer o seu corpo publicamente, que eh a dor se viva doblemente, non sei sé si se me se me explico perfectamente. La de, la bueno, revitimización sempre está constantemente sí. cando se habla de de cualquier tema relacionado con o sofrer e con, con a violencia. vos levar a outro sitio e despois volvemos a este, pero por sí, no, no, por, sí. por, por mudar, <laughs> eh estamos no tema da da muller apaixonante necesario, imos ir ao camiño e logo regresamos aquí, pero eh estamos no camiño primitivo no, no primeiro dos, dos camiños. Hai unha relación, pregunto, Josefina, entre os camiñantes e as estrelas? Pues, sí. Entre o camiño e as estrelas? Vamos a ver. Eh, el camiño de Santiago eh, recibe su nombre precisamente porque, según cuenta la leyenda, Eh, da eh, eh, Edad Media Santiago, el apóstol Santiago, se apareció a Carlomagno y le dijo que eh, le indicó, mmm, vamos, le, le puso una especie de, de sendero en el cielo para que los peregrinos mmm, fueran a Santiago de Compostela a mmm, bueno, venerar su sepulcro en un lugar que se llama Campus Estelae. Entonces, eh, esa, esa senda existe físicamente, que es la Vía Láctea, nuestra proyección de, de nuestra galaxia. La Vía Láctea es eh, nuestra, nuestra galaxia que recibe este otro nombre también por otras leyendas, pero si nos acatamos a la, a la leyenda medieval del Camino de Santiago, pues decir que es, eh, bueno, es una parte de nuestra galaxia. Nuestra galaxia tiene forma espiral. Eh, si se ve desde arriba, es, desde una perspectiva que nosotros no podemos ver porque nosotros vivimos dentro de la galaxia, son los estudios los que en diferentes de otro tipo de galaxias que nos dicen que está formado por un núcleo con, unas, con cuatro brazos espirales que la rodean y dentro de esos cuatro brazos eh, nosotros estamos en el brazo de Orión y entonces la vemos desde ese punto de, de vista como una especie de banda lechosa eh, o banda de una miriada de estrellas que van desde la zona nordeste hacia la suroeste que es precisamente ese camino y el mejor momento para observarla es entre los meses de, de primavera verano que precisamente es el mejor momento para que el caminante realice sus peregrinaciones sus trayectos pues porque la climatología pues, a veces ayuda claro. y, y precisamente es, es bueno eh, el, el utilizarlo como, como guía. Eh, como guía nocturna, evidentemente. Porque, claro, de día no, la, el sol nos, nos eclipsa esta, esta maravilla del, del cielo. Y, y bueno, decir que, que efectivamente está muy, muy ligado con, la, con el camino de Santiago. ¿Vos seríais capaces de identificar alguna estrella? No? Bueno, máis máis que son mamá porque afortunadamente o meu fillo sí, está calle, apasionado. Sí. Mira, eh, eu, o sea, é como un comentar un pouco cateto, pero a primeira vez que vin Saturno e que de, de besos anéis, é verdade. É verdade. É verdade. Moitos libros. Claro, a... sabes, é como de repente cando estivese sí, sí, en Nova sí. York que dis, "Estou nunha película", claro. non pois pues igual. Pero, eh, por exemplo, eu tampouco identifico o basiquísimo, ¿no? Entón, eh, creo que se perdeu. O sea, xa que antes a xente miraba máis o CEO, sí. sabía máis, coñecía estrelas, non? Eh, incluso agora, tal, decíame un amigo, é que antes íamos a mil e sabías orientarte de noite. Pero que, que sí que é certo que non miramos o, o CEO, non coñecemos, perdimos popularmente coñecemento das estrelas. Bueno, es que esa pérdida viene acompañada de toda la... Porque a tecnologia tiene sus doble faceta, mm. non? Tienes un arma de doble filo. entonces eh, La tecnología nos ayuda en las cosas, pero también nos oculta otras. Y entonces, eh, pues bueno, ahora eh, la mayor parte de la, de la gente se dedica en vez de a pasear, pues eh, a, a, a mirar el ordenador, claro. a mirar las tablets, a, etcétera, etcétera. Pero no seguro que hay entonces, app para poder identificar. Sí, la, la, la hay tela, precisamente. ¿eh? Pero la gente mira la app, pero no mira para el cielo. No mira para ocio, y entonces claro. estamos ahí claro, en claro. una tesitura que no. Que no y y además, no es lo mismo ver mmm, directamente que hay que hacer un esfuerzo de visión, mm. incluso con los telescopios, que ver a través de eh, pues, imágenes espectaculares que te manda el Hubble o pósters que hay o en la televisión, porque nosotros la experiencia que tenemos eh, de recibir um, escolares y otra serie de personas en el observatorio astronómico que hacemos eh, campañas de divulgación, sí, de... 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 bueno, pues más? yo recuerdo que es que muchos niños al ver Saturno, que es sí. el que acabas de mencionar tú, <laughs> miran por el telescopio y dicen... Ah, es eso. Ah, pues no. No, no es tanta cosa. Claro, están acostumbrados a ver claro. la imagen fotográfica de Saturno con color, con falso color, etcétera, haciendo un tamaño súper grande. Claro. Y cuando miras por el telescopio, que es otra forma de mirar, uh -huh. no es lo mismo. Yo siempre les pongo este, eh, este ejemplo. No es lo mismo ver a lo mejor. ...un partido de fútbol o una, un partido de tenis... En, ...a través de la televisión... ...donde al, a, al jugador o la jugadora... ...se le ve hasta el mínimo detalle del, del tatuaje... ...que lleva aquí en el hombro o en el brazo... ...que verlo desde la cancha... Claro. ...que estás allí, que ves la pelota, que no la ves... ...que hay un montón de, sí, sí, de otros... Que no, hay claro, ...que no hay repetición, que no hay moviola... Sí, sí, ...entonces es diferente... Claro. y en la observación astronómica astronómicas sin vista y con telescopio desde hay un observatorio que, hay que hacer esfuerzo de visión. Claro que sí, entonces bien. es diferente. Y o camiño en todo caso ayuda a mirar las estrellas, sí, seguro que moita xente as descubre aínda aí. De Patricia, ti fixeche o camiño. Contanos, sei sé, con quen o fixechas? Eu e cois mi marido e y... con con amigos. Pero cantos anos ti? era adolescente, agora mesmo claro. te miento se te digo, pero pero 17 o... pouco falamos do amor no camiño, pouco falamos. Eu coñezo parellas que que si, sí, sí, que se fixeron e que casaron e bueno, será un momento de camiñar ou de coñecerse, eso aí, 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 aí hai outro Xacobeo Peregrina. sí, sí. Yo lo hice desde desde mi desde donde yo vivo, desde, desde la Costa de Amor, desde el fin la... do camiño, yo lo hice a la inversa, Ay, desde sí. el fin do camiño al Obradoiro. A tu Obradoiro. E ti que relación tes co camiño? Pois pues eu moita, porque, bueno, fixen un tramo moi pequeno, eh, dentro de dun programa que eu estaba, eh, bueno, pues fun seleccionada, que o que lle chamaban Ruta Quetzal, mm. entón fixen o mínimo para que excederan a Compostela, pero despois, claro, traballen desde Galicia para el Mundo, entón entrevistei chorro, cientos peregrinos, gravei moitísimas veces o camiño, fixe moitísimas reportaxes, e despois tamén gañei un concurso de guión. Eh, ¿Qué concurso? O concurso de guión, tal, sí, o... sí, cunha biblia dunha serie que se chamaba Ideas Peregrinas, que precisamente transcurría nun albergue. E que lembrades dese camiño que fixestes? Que impresión vos quedou? Bueno, a min o que me, claro, sempre é do pedaciño eh? que te fixeches. Bueno, do pedaciño e despois como gravei tantas veces e tantas, claro, a ya. min o tema da eh me impresiona moitísimo sempre, pois pues eso, como lanzan as relacións e a relación cun mesmo, este mm. de tema de de pensar, de cavilar, da unión coa natureza, eu creo que incluso é casi máis interesante precisa, bueno, o camiño como do norte, non? Que é bastante duro, pero que precisamente eu creo que en canto a interiormente in, en, en inverno a xente eh, pega un xiro interno eh, facendo, a min é ese é o tema que, m, que me impresiona. A ver, cuando empezó el camino era muy diferente al que es hoy. Eh, nosotros íbamos cargados con las, las mochilas, la tienda de campaña, pidiendo eh, permiso a la, a la, a la gente, de, a las personas que vivían en los lugares donde nos quedábamos a dormir, que nos dejaran estar y, y poner la tienda de campaña en sus terrenos. Y bueno, yo lo viví. ...muy bien, muy divertido... ...y eh, como yo también vivo en una zona... ...de, de, de, de Camino de Santiago... ¿no? ...he visto la transformación tan grande... ...que supuso... Eh, ...todo el trabajo y el esfuerzo... ...que se está poniendo en el Camino de Santiago... ...bueno, pues para... Claro. ...para la transformación también... ...y, y, y para la pervivencia y supervivencia de, de las personas... ...y de los pueblos... Eh, que, ...que están en el, en, en el camino... ...y eso es una, es una sí. pasada, ¿no? dueño yo, yo y... de Estarnovierzo en Ponferrada... claro, sempre falamos de Galicia, pero é que o camiño dá de comer a moitos a, a moitos lugares e é, é certo, eh, ten unha unión tan sí. grande para as zonas onde sí, sí, sí. por onde pasa o camiño, eu creo que é algo eh, importante e mm. relacionado con a mujer, quando decías las mujeres solas, ¿no? Mm. Eh, é algo que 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 me parece fundamental, ¿no? E que hai algo que algo que hai que preservar. Que cada vez las mujeres van más, o sea, hacen el camino eh, cada vez más y solas, y ¿no? Sola. Y preservar esa también eh, y, y poner. Y, ¿no? En valor, esa seguridad de claro. que las mujeres hagan, hagan y puedan hacer el camino solas sin sentirse en ningún sí. momento. Es que eso, es, eso es algo que hay que, que, que fomentar que se... y, ¿no? y dotarlo de identidad. no Mujeres que queráis hacer el camino, claro. hacerlo porque es hacer, seguro, claro. porque se puede hacer. Claro, Dotar de porque... identidad en ese aspecto también al camino, eso también es perspectiva de género. Bueno, vamos a volver a las mujeres, ya que estamos por ahí. A ver, Patricia, eh, cuéntanos de ese. Bueno, Tite es una empresa que fa, hay proyectos, pero hablábamos de un en concreto que hay poco que, que comenzá sobre rural. Sí, eh, todas no se llama. Es una comunidad de mujeres profesionales y emprendedoras en el rural. Hmm. A ver, yo desde que, desde que yo, yo trabajé toda mi vida, la, la mayor parte de mi carrera profesional está en la administración pública local, eh, llevando departamentos de igualdad y mujer. Y hace unos años decidí emprender y realmente emprendí en lo que sé hacer y en lo que, en lo que creo, ¿no? que es en el tema de la igualdad. Siempre tuve claro que... Eh, el día que emprendiera, eh, crearía mis propios proyectos, proyectos en los que creo y que creo que puedan aportar valor, un impacto real a las personas, en este caso eh, las mujeres, pero no solo a las mujeres, sino a las personas eh, de mi entorno. Y por eso creé la primera, bueno, la primera, no, la, una comunidad de mujeres eh, profesionales y emprendedoras de la Costa de la morte que se llama Todas Nos. ¿no? Y en ella pues, eh, el objetivo es visibilizar, visibilizar toda esa labor que, que llevan a cabo las mujeres. Eh, eh, cuando se habla de mujer rural parece que solo hay Mujer eh, relacionada con el sector primario, sí. y lo hay, eh, ganaderas la, en el mar, rederas, o sea, eh, están ahí, pero también hay muchas mujeres haciendo otro tipo de, sí. de labores. Entonces, eh, en todas nos están todas incluidas: las del sector primario, las del sector servicios, sí. las del sector industrial, eh, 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 transformándose tanto empresarias como emprendedoras. Estoy pensando ahora en las rederas de Corme, que fan bolsos de redes <laughs> absolutamente fermosísimos. Todo, ¿no? todo, todo eso. Eh, valor claro. ¿no? que están aportando social cultural eh, político no a, a, al entorno rural las mujeres entonces que sí sabíamos que estaban pero dónde estaban y si estaban qué hacían entonces, nosotras pues, lo que hicimos fue crear un, unos directorios y entonces esos directorios se visibilizan, todas las personas que están dentro de la comunidad se visibiliza, pues quiénes son y lo que hacen, sus, que están sus, sus trayectorias. Josefina también pasa a nivel de astrónomas es e que investigadoras. La estoy, la estoy oyendo y efectivamente esto mismo... Eh, trasladado a, a mi campo que sería la astronomía pues nosotros hemos realizado una exposición que se titula Astrónomas y uh -huh. en realidad es heredera de otra que, se, que nació en el año internacional de la astronomía 2009 que se titulaba Conade de Astrónomas y con la misma idea, con, la, con el objetivo de poner en valor las aportaciones científicas de las mujeres tanto de vida como de ciencia y, y para qué? Pues para, sobre todo, para establecer modelos eh, con, y así incentivar nuevas vocaciones uh -huh. eh, astronómicas en general, pero especialmente entre las mujeres y las, eh, entre las chicas adolescentes. Porque claro, si no hay modelos... Pues eh, hoy en día, claro, claro. A no existe. siempre siempre, siempre, siempre poniendo, a ¿Qué pasa? Sí, que, que las chicas sí saben, hay tienen modelos de blogueras, tienen modelos de cantantes, a la Rosalía la conoce todo el mundo, etcétera, pero tú preguntas, yo he ido por varios colegios y preguntas, ¿conocéis a alguna astrónoma? No, claro nadie levanta la mano incluso ni en el eh, una de las astromas más eh, popularmente conocidas pues desde hace pocos años pues es Hipatia de Alejandría por el, la, la película de Alejandro Menábar ¿Eh? por la peli sí. Sí. Y, al final, de, está todo relacionado está todo para relacionado sí, con de Ágora pero mm, a ver las alas y entonces nosotros hemos hecho una mm, una exposición en la que contamos con un elenco inicial de 270 mujeres eh, de todas las nacionalidades, eh, pero especialmente hemos puesto el foco en las españolas, porque, claro, nuestro, nuestro público queremos dirigirla a, a bueno a las niñas y adolescentes de aquí de, en España, ¿no? Que, y, y entonces, eh, pues eso, eh, las hay, porque realmente. Aunque a nivel mundial, eh, en el, la Unión Astronómica Internacional, que es el organismo que, que rige internacionalmente todos los trabajos en astronomía, de los 12.500 personas que somos eh, profesionales, solamente hay un 22% de mujeres, que es muy poquito, y además ese, ese está distribuido de forma muy regular, porque depende de la situación sociopolítica del país. Pues, Por ejemplo, en los países musulmanes no hay ninguna mujer okay. en, en Irán, Irak etcétera todos estos pues no hay pero esto es una contradicción porque la primera una de las primeras mujeres eh, científicas en astronomía eduana en el siglo ya eh, de la parte de Babilonia mm. ya ella era una sacerdotisa pero que se dedicaba a, a cuestiones mm. astronómicas y sin embargo hoy en día, La situación claro, no permite claro. que haya ninguna mujer astrónoma bueno, en esos está, países. Estamos fora de tempo. Vame a <coughs> permitir que nos estiremos así unha diña máis, pero en eh, 30 segundos eh, cada unha. Unha algo da vosa carreira que esteades orgullosas. Bueno, eu creo que eh, por recuperar eu o que me encantaría é poder ser referente, referente cercana. Eu por eso sempre que me chaman de colexios vou claro. ainda que non se xa moi interesante o que conto solo porque unha nena me vexe aí, mm. me vexe a falar en galego, saiba que o mellor vivo a 20 kilómetros da súa casa e diga esta muller chegou a ser directora de cine ou directora de documental? Pois e fixo puedo. a peli de Netflix que estive vendo outro día. Pois eu claro, podo. Pois sí. Patricia? <laughs> non sei, sé, me cuesta, pero... Otra cosa de la socialización, nos cuesta a las mujeres hablar de nosotras mismas. Efectivamente, por eso estamos <laughs> ahí, eh, Bueno, eh, eh, yo creo que una de las cosas más importantes que está, es muy común y atraviesa mucho pues, la socialización de género sí. es creer en nosotras mismas, ¿no? en apostar eh, por nuestros propios proyectos, por lo que creemos uh -huh. y, y hacerlo con miedo. Con miedo siempre que pues, lo vamos a hacer, pero hacerlo. ¿no? Y entonces creer en una misma creo que es algo fundamental y es importante. Idea, sí. Josefina. Bueno, pues yo como docente universitaria me siento orgullosa de haber dado a conocer la astronomía a, a muchas generaciones de, de estudiantes universitarios, mm. tanto chicas como chicos, y, y de haber sembrado una... semilla para que, bueno, muchas de esas estudiantes han actualmente están trabajando en observatorios y han leído tesis doctorales en astronomía. Entendo que sí. Bueno, gracias a tres, gracias Josefina, gracias Patricia, gracias Paula por todo que nos contaste hoxe. Eu decía o principio de certo que a posta en común é moi importante escoitar as experiencias dos dos demais. E vou rematar cunha frase de dun home extraordinario que tiven o prazer tamén de coñecer no seu día de, de, de de entrevistar na televisión de Galicia, Eduardo Galeano, el foi quen dixo aquelo de moitas persoas pequenas facendo cousas pequenas en sitios pequenos poden cambiar o mundo. Así que nos seguiremos intentando cambiar o mundo no próximo Xacobeo Peregrinas, que será xa o número 10 e será en Ferrol. Así que vémonos daquela. Moitas grazas.